Prezados amigos do País Vasco, escritores e poetas galegos, donas e señores. O Consello da Cultura Galega, nesta chuviosa tarde compostelana, quere darlle a benvida aos participantes deste novo encontro do programa Poetas Itinerantes, onde o euskera e a lingua galega dialogarán a través da poesía. Esta xornada de amistade pertence a un amplo proxecto amparado polo Instituto Ramón Llull, o Instituto Esevare e o Consello da Cultura Galega para establecer un vizoso espazo de convivencia coa palabra como mediadora destas tres culturas prévias. Esta institución considerou desde a súa fundación a necesidade de establecer canles de diálogo e traballo en común coas comunidades hispánicas que tiñan unha lingua e cultura propias. Seguindo o ronsel, o seu primeiro presidente Ramón Piñeiro practicara xa dun xeito exemplar nos anos escuros con Coldo Michelena ou José Paradelles. O Consello da Cultura Galega dedicoulle recursos e un interés especial a estas actividades, que sen dúbida poden ser consideradas como prioritarias na súa axenda cultural. Por estas e por outras moitas razóns, esta institución síntese especialmente satisfeita por este encontro, polo que, en nome do Consello da Cultura Galega, quero transmitirles a participantes e organizadores os seus parabéns e agradecementos. Benvidos e boa convivencia. Buenas tardes. É unha honra para min presentar este acto como membro da sección de Lingua, Literatura e Comunicación do Consello da Cultura, tamén como membro do seu plenario polo feito accidental de presidir a Fundación Rosalía de Castro. O programa Poetas Itinerantes, poeta Ibiltariac, iniciado en Cataluña xa no ano pasado, en maio, chega a Galicia e vai continuar no País Vasco. É unha iniciativa do Instituto Echepare, do Instituto Ramón Llull e do Consello da Cultura Galega. E dá un xeito, porque non representa unha especie de galeusca da literatura, unha luzca tamén da poesía, unha luzca no que nos miramos un xeito plurilingüe, como dá un xeito pluricultural ou plurinacional, que é a realidade na que nos atopamos. E vemos aquí este pazo de Raxoi, Miren Agurdeave, rei de Bilbao, e Felipe Juaristi non, porque non puido desparazarse aquí e mando as súas desculpas, basicamente. Dialogarán a través dos seus versos, os de Felipe lidos por Miren e Correire, con Gonzalo Hermos, Doros Tembrás e Manuel Rivas. Por volta do verán, probablemente sexan as voces galegas as que se despracen a Euskal Herria. A relación Galicia-País Vasco, Euskal Herria, é bella e singular. Nos tempos contemporáneos, a presenza vasca en Galicia é determinante, de Manuel Murguía ata o malogrado Fiz Vergara Vilarín. Tamén a de Galicia no País Vasco, de Trincherte a Baracaldo, pasando polo Día de Galicia que se celebra hoxe precisamente, no que as entidades da Irmandade dos Centros Galegos fan festa hoxe esta fin de semana. Común temos moitas esperanzas, común temos o gran sol, e mesmo temos común algo que non está con nós, sexa Iparraldea ou a Galicia do leste, esa Galicia
irredenta, como se houvese alguna redimida. Son moitos os vínculos sociais, culturais e políticos establecidos na época contemporánea. Hai en Galicia unha fascinación por Euskadi e Euskal Herria. Algúns de nós fomos coa dorna ao encontro de embarcacións tradicionais de Lequeite. Subimos ao Gorbea, ao Monte dos Érbedos, nadamos de Guetaria a Zarauza, apoiamos os arromlari de Caico, de Orio ou de Tirán, e gozamos do acento éuscar cando éramos meniños en San Ignacio, na ribeira da ría de Bilbao. A festa estaba ainda ben lonxe de brillar coa escamadura prateada do Guggenheim Museo Arte e a guía nesta néboa fría da reconversión fume ferruxento de paro e de despidos. E son da idea, eu particularmente, de que tamén Galicia fascina por Euskadi. Non podo aseguralo, pero penso que sí, que no imaginario do pobo vasco hai a aspiración polo noso pasado prehistórico de castros e antas e petrónicos, por ese pobo atlántico e de celtas, ou agora pola puxante variedade da renovada música galega. Os contactos e mesmo colaboracións en todos estes ámbitos dunha banda e da outra están aí. Con todo, creo que tamén podemos advertir certa distancia propia do descoñecemento no que é o feito literario que atinxe o que estamos vivindo hoxe aquí, o poético, o acto creativo na lingua propia, a proxección internacional das respectivas literaturas obvia frecuentemente o diálogo dos vascos cos galegos e das galegas coas vascas. A moitos parece-nos claro que somos povos irmáns, pero compre tamén algo máis co mar, algo máis ca arqueoloxía, ca gastronomía, ca os corren e que payunquera Carlos Núñez de Villadoiro. Compre a literatura e a poesía, na que hai para min un evidente déficit de relación, de intercambio, de mutuo coñecemento. E as nosas linguas respectivas non poden, neste sentido, ser unha trampa. A traducción existe. E aí o traballo de Isaac Xubín e de Íñigo Roque que fan posible dar un xeito este diálogo e este acto. Estes autores, estes traductores, igual que outras persoas, estou pensando en Yolanda Castaño, que activan estes diálogos moitas veces, non saen os títulos de crédito, pero teñen un capital fundamental neste tipo de diálogos. A poesía é o grande milagro do mundo. Poetas itinerantes, poeta Ibil Tariak, vos sodes hoxe que ides facer o milagre, que ides por as pedras e os ollos das pontes, e que ides por as lousas, as contendas e o horizonte dos camiños. Co vosso traballo e o de Isaac e o de Íñigo, Galicia e Euskal Herria están hoxe máis claros.